Botella al mar é un programa herdeiro da actitude de Luís Seoane, que homenaxea a súa teima por comunicar o feito cultural galego. Luís Seoane tiña espírito de cronista e, como a él, en Botella al mar queremos axudar a enriquecer o mundo coa nosa diferenza, dando a palabra ao mellor da nosa creatividade e indagando nas raíces locais con vocación universal. Se nos anos 70 Luís Seoane colaborou en La Voz de Galicia escollendo figuras que destacan pola relevancia da súa actividade ou da súa obra, hoxe recollemos ese legado para figurar outros perfís en V Televisión. Xerardo Estévez é arquitecto e urbanista. En 1972 funda con outros profesionais o equipo Oicos de Arquitectura e Urbanismo en Santiago de Compostela. Deputado do Parlamento de Galicia na primeira legislatura, participou como membro da Comisión de Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servizos na redacción da Lei de Adaptación do Solo a Galicia. Deputado pola Coruña nas Cortes Españolas, foi alcalde de Santiago de Compostela e durante o seu mandato a cidade foi recoñecida como Patrimonio da Humanidade pola UNESCO e recibiu o Premio Europeo de Urbanismo. Bueno, topámonos no exterior da Fundación Luís Seoane con Xerardo Estévez. Benvido a Botella al mar. Gracias por invitarme, aquí estou. Pois, bueno, imos falar... falar... deste edificio, é dicir, que é importante estar aquí, a carón deste edificio, o que representa. Imos falar de edificios, pero imos falar tamén de espacios urbanos, de espacios entre edificios, e imos falar de cidades, non? O primeiro que quería falar un pouco tamén de alcaldes, non? Da importancia que pode ter dentro dun proxecto urbanístico, pois a máxima autoridade dunha cidade, non? O primeiro do que quería falar era de Jaime Lerner, que foi alcalde durante moitos anos de Curitiba e que tiven a oportunidade de coñecer precisamente aquí en Coruña e ver de primeira man a súa interesante filosofía, e ele fala de que o mellor exemplo da calidade de vida é a tartaruga, non? Porque representa vida, traballo, movimento, ten o deseño e tesitura dunha estrutura urbana, e a tartaruga cubre as necesidades de mobilidade, de alimentación, de enerxía, e demais nunha estrutura compacta, non? As cidades deben diseñarse en certo modo desa maneira, non? Estar feitas para percorrer sen grandes distancias, para traballar, para vivir, para estudar. Estás de acordo con ese relato? Lerner é unha persona, é un teórico, un home que ten escrito libros e pensado moito en torno á cidade, é dicir, un alcalde preparado, culto. Pero eu creo que esa é unha visión poética, unha visión de como debería ser a cidade. Pero, claro, como deben ser as cousas e como son, entre o deseo e o soño e a realidade, aí temos que movernos. É dicir, como ao final veñen sendo despois de decir estos discursos así de, bueno, caparazón, que encubre, que todo está controlado, cohesión social. Eu poñer un exemplo distinto, é dicir, as cidades son como un hinchable, un conflable. É dicir, algo que infla e desinfla ao largo do día. Entra xente hacia o centro, salen... Claro, esa especie conflable, que é complicado de xestionar, o que hai que saber exactamente, bueno, que facer con el todos os días, os 365 días. É dicir, como son as rúas que comunican as periferias co centro, si son vías autistas, é dicir, que non pode pasar nadie. É un tema moi interesante este. En todo caso, sí que hai que entender que o arquitectónico e o social sí que debe ser un todo indivisible, non? Sí, solo que na relación entre periferia e centro e entre posto de traballo e ocio e residencia é o secreto da cidade histórica, da cidade en general, desde hai moito tempo. E, polo tanto, bueno, como manter ese equilibrio, aí está a política. É dicir, a política é como manter o equilibrio desa especie de conflable, de xeito que a xente que disfruta do centro poda acceder ao centro de forma fácil todos os días. E está o transporte público, a idea de mobilidade, a idea de sostenibilidade, é un pouco como xestionar a cidade é o gran tema do futuro, porque cada vez siguen se acercando, non é o caso de España, pero as cidades americanas máis xente e as cidades orientales tamén. Bueno, pensando un pouco, por exemplo, Lerner fala de que somos vítimas moitas veces da nosa propia burocracia, non? Xerardo Estévez foi, sobre todo, un gran planeador, non? E penso que o planeamento das cidades é algo
precisamente o contrario, non? É bastante lento, de resultados non rápidos, non? Nin espectaculares, porque implica, entre outras cousas, diálogos cos veciños, non? Unha descentralización, en certo modo, das infraestructuras e dos equipamentos. Como é ese tema do planeamento? Como... Eu creo que unha cidade que non ten plan xeral, vamos, é difícil de que sexa, que teña un destino, non? O plan xeral é unha especie de escaneo da cidade. Dice, bueno, que é o que pasa, como está o presente, como debe de ser. Dice, un pouco a reflexión sobre o desexo da cidade. E ese desexo que hai que idealo ao mellor en poucos folios, non en 300 folios. Esas chamadas planes estratégicos quedan reducido a un folio ou 2 folios. Hai que dibuixalo. Dibuixalo e concertalo. Ese é o plan. O proceso de desear algo que non existe, dibuixalo, concertalo entre administracións e cos veciños, cos cidadáns. Isto ven de sempre, foi así. Os exitosos planeamentos son os que levan este proceso de arriba abaixo e que normalmente, bueno, non teñen un fin. Os que teñen un relato. Bueno, o relato é unha palabra tan utilizada agora, non? O relato, o guión, é tan utilizada que a verdad é que teñen un guión. O planeamento ven sendo un guión da cidade, non? Pero sempre falaches do relato de Poniente para falar un pouco de Santiago, ese relato da universidade, ese relato do camiño. Dicir, cal foi ese posicionamento, ese planeamento, cal foi ese relato que un éxito, digamos, que traballaches mira, volvendo a Lerner, conseguiste. Ese guión non pode ser un guión uniforme para todas as cidades. Vou poñer exemplo de Lerner, de Pascual Maragall e máis de Santiago. Pascual Maragall, Barcelona e Santiago colaborábamos moito, tiñamos unha grande relación. Logo, o proxecto de reforma de Barcelona a traveso da situación olímpica, non? Pois xusto o contrario de Santiago. Os barrios marxinales dunha periferia xa moi consolidada estaban con luces apagadas, estaban casi en sombra. As infraestructuras o que fan é atravesalos, acariciando, non rompendo, sino acariciando, hilvanando o pespunte entre a parte de aquí e a parte de lá, cando pasaba un periférico, pero pasaba polo centro. As rondas están pasando polo centro da cidade. En cambio, en Santiago, é moito máis pequena, xusto o contrario, ímonos. Dire, tanta presión inmobiliaria sobre a cidade histórica que non a soporta. Temos que idear unha infraestructura que non sea un pasacoches, sino unha forma de crear un planeamento descentralizador e en torno a él ir colocando os grandes equipamentos. E para dentro, zonas verdes. E a día de hoxe, se tiveras que facer ese outro planeamento de Santiago, que cambiarías? Ou non cambiarías nada da... É que xa non é o que hai que cambiar, é que iso xa está feito. É dicir, o pasado, a ventaxa que ten é que xa pasou. O pasado é algo que temos que vivir, coñecelo, pero non veneralo. É dicir, hoxe hai outras ideas. E as ideas da cidade, bueno, o tren de alta velocidade está cambiando a realidade urbana. Dicir, hoxe vir de Santiago a Coruña ou de Coruña a Vigo, de Santiago a Ourense, é algo que está modificando a residencia. Profesores da universidade que están en Coruña ou en Santiago ou en Ourense van preparando a súa clase en 25 minutos. Claro, esa idea xa de espacio metropolitano de arriba abaixo, que levamos escrito sobre ela moitos anos, porque sempre hai que ir por diante. Se vas co barullo de todos os días, ao final, bueno, non tes discurso, ese relato non existe. O relato ir por diante, un palmo, non moito. Bueno, pois eso que escribimos hai anos, de que iba a cambiar, está cambiando. Por tanto, o espacio metropolitano global é un espacio que se está producindo en Galicia, donde o localismo fenece, desaparece. Hai que pensar nel. O espacio metropolitano xa restringido, por exemplo, a Corona de Santiago. Antes competíamos. Claro, a xente marchaba de Santiago, algúns, porque, bueno, en Santiago había o planeamento. É dicir, claro, había que crecer, bueno, crecer con beneficios e cargas, había que urbanizar. A idea de marcharse aos arredores era edificar sin urbanizar, porque as rúas eran xa as carreteras, as calles futuras. Bueno, eso pasou en todas as cidades, non en Santiago, en todas as cidades do mundo. Marcharon municipios limítrofes, que despois, que a democracia, os municipios limítrofes tamén foron adaptando formas de planeamento. Pero a realidade é que hoxe xa é un conxunto urbano. Hai algunha cidade, xa se falamos de cidades de fora de Galicia, que
que vexas moi atractivo a día de hoxe, o relato que este contando nestos momentos? Sí, hai cidades espléndidas. Barcelona, a pesar de todo, sigue tendo a pesar de todo, bueno, do problemas do turismo, da residencia, ten un relato moi potente, é dicir, Donosti, Girona, é dicir, hai cidades que manteñen unha forma de ser, de autenticidade interesante, sí, sí. E volvendo a Santiago, hai un antes e un despois da cidade da cultura? É dicir, como se pode introducir a cidade da cultura neste relato? É unha operación extracorpórea. Aquilo que contaba do periférico, non? Que irnos, nos vamos, evitamos as descentralizacións, colocamos pois, el Palacio de Congresos, el campo de fútbol, o polígono de Fontiñas na periferia, o propio hospital, non? E polo medio zonas verdes. Outro día subín o Gallás, polo novo paseo. E miraba desde arriba, comentaba xa un momento, miraba desde arriba o espacio das Brañas de Sar e tamén miraba a cidade histórica, miraba todo o conxunto e decía, bueno, Fomento, o Ministerio de Fomento, intentou no seu día que o periférico pasara polas Brañas de Sar. Adiós Brañas de Sar, adiós evocación de Rosalía, adiós Río Sar. E tamén esas expresións que houve no seu momento, bueno, para que no Monte Gallás se pudera edificar, non? Bueno, hoxe ese espacio que admiramos é unha decisión, veu dunhas decisións adoptadas no plan xeral hai 30 anos, ou 25 anos. Por tanto, é unha decisión intelixente. Pero é verdad que o sistema de zonas verdes que rodea a cidade é un sistema que podemos admirar porque se tomaron decisións. E esa decisión da Cidade de Cultura foi extracorpórea, foi fora do plan xeral. E, bueno, estáse pagando ahora as consecuencias. Como conectala ca cidade, como subir a un monte peatonalmente. Hai que facer unha laboura de zurcido que no seu momento non foi pensada. E, en certo modo, a crise poido acabar con esa construción como espectáculo, non? Esa fanfarria, fantasía, esa arquitectura, digamos, do espectacular. Pero o mundo da arquitectura é así, Eu imagínome que o paisano que estaba esculpindo, canteiro, esculpindo na Praza Obradoiro molduras fantasiosas ao servicio do proxecto de Vega e Verdugo e de Fernando Casas e de Andrade, pois diría algo parecido tamén ao chegar a casa, pero este arquitecto que está facendo estas cousas. É dicir, que de alguna forma sempre houve unha parte fantasiosa na representación da arquitectura, non? Pero daban unha resposta, non tanto unha arquitectura como imposición, non? En certo modo... Era unha resposta do poder, é dicir, unha resposta de que aquí estamos, Santiago tiña recursos, o voto era unha forma de ingreso excepcional, e en vez de dedicarlo a vivir ben, dedicaronse a facer unha arquitectura que representaba en aquel momento pois, o espacio barroco como espacio da festa e ao mesmo tempo da religión, esa combinatoria tan barroca de que, bueno, que o mundo é o mundo o corto que é, a outra vida é a outra vida que nos espera, pero o mundo é doloroso, disfrutemos, di o barroco, do mundo, Logo, ese espacio hedonista é o espacio que se reflexa na arquitectura, é unha magnífica manifestación de poder e de disfrute, de unha especie de orxía barroca. É dicir, que sempre existiu eso na arquitectura. Logo, despois, cando farta, pois a Academia, no caso de Santiago, dixeron, stop ao barroco, impoñemos o arte académico que o arte neoclásico. Bueno, estamos nun espazo que ben podera ser unha botella ao mar, un espazo entre edificios, non? E ti falas moitas veces desa diferenciar entre edificios e os espazos que hai entre esos edificios. Hai un ano por aí que estábamos xantando, puñas un exemplo que me pareceu interesante, non? Dicir, como dialogan, facía referencia a un vello e a un neno, como dialogan o CEGAC, por exemplo, o espazo do CEGAC, o espazo do Museo Pobo Galego, non? Un diálogo que en certo modo non se chegou a crear. Como ten que ser ese diálogo entre a memoria e o mellor os novos espazos que proponen a nova arquitectura, tan necesaria en canto a integración no entorno urbano? Ás veces hai que dar ese paso, non sempre. Por iso non hai unha lección, non hai un manual de como construir as cidades. Contaba o exemplo desto de Lerner, de irnos, e dicíache, bueno, ás veces hai que traballar no centro, no corazón, non? E a operación do CEGAC foi unha operación de centro. Aquela parte da cidade estaba como apagada, había que poñerle un motor.
un motor do cambio da modernidade que era o Centro Galego de Arte Contemporáneo. Se o Museo do Pobo Galego era o que explicaba o que somos, o cegaco que tiñamos que ser. E aí aparece o ángulo máxico que Álvaro fai tamén, que un pouco separa os edificios a través de aquel árbol que vemos ao final, acordas daquel pasillo, e en ese diálogo en cono, non? Hacia aí está un pouco a representación que teñen que elaborar todos os días os edificios, pero cando vas un pouco máis arriba, en San Roque, a verdade é que o edificio reclínase para que as cornisas de Bonaval aparezcan barrocas por riba das cornisas secas, mudas, de todo ese espacio intersticial. Pero iso é arquitectura. Pero, en realidade, teñen que poñer logo despois os usuarios, os veciños, os xestores. Cal é o tipo de diálogo que hai entre o CEGAC e o museo? Pois, fíxate, este ano, no ano no mes da celebración dos museos que hubo hai pouco, fixeron un programa conxunto. É dicir, empezan a colaborar, están colaborando dende aí tempo. É dicir, hai ademais que promover a colaboración entre institucións, porque o que fomos e o que queremos ser, xusto en ese debate movémonos todos. É dicir, cando ti o teu fillo da chalata estáche dicindo que quere ser, e cando tes que atender ao teu avó, o teu pai, estáche dicindo que éramos. Bueno, pois estamos preparados para entender sempre este tempo, pasado, presente e futuro permanente. A nosa mentalidade está preparada para movernos sempre en esa temporalidade. Por iso hai que atendela, por iso hai que promover o diálogo entre as institucións, porque eles deben de facelo e nós estamos preparados para entendelo. Bueno, nunha entrevista recente sinalaches o seguinte: cando éramos nenos a cidade parecíanos inmensa e a aventura de descubrila e aprendela era un elemento esencial no noso crecemento como persoa. Hoxe un neno ve moitas imaxes lonxanas e estranas, pero non se ve animado a explorar o seu entorno vital e social. Pregúntome se temos deseñado as cidades para os coches e non para as persoas, e se pensamos máis na mobilidade dos automóviles que na felicidade dos nenos, non? Isto non é unha frase miña, é unha frase tomada tamén de outro alcalde, de Enrique Peñalosa, alcalde de Bogotá. Non sei como ves este... Bueno, mira, o que temos é medo. Os pais teñen medo, os fillos teñen menos medo, pero os avós teñen medo. É dicir, a unidade familiar ten medo. Hai tal cantidad de imágenes todos os días polos medios audiovisuales que evidentemente colles medo. Logo ves o teu fillo que peligra. Ao final, antes non. Antes ao revés era aventura. O medo era un aliado. Vencer o medo cando salíamos o portal da casa era o lugar de xogo, a escaleira da casa, a calle, a aventura, o límite que te permitían, hasta aí podes pasar, ibas aos barrios, ás veces, bueno, pois entrabas en relación ca xente. Hoxe hai un tipo de medo inducido polos medios de comunicación e, polo tanto, a xente é moito máis cautelosa, moito máis preocupada, pero o uso da cidade é espléndido hoxe en día, é dicir, a mobilidade é magnífica, magnífica. Bueno, gustaríame agora deternos en varios conceptos para saber como os lee Xerardo Estévez aos ollos do presente, dende o seu punto de vista. Por exemplo, o de participación cidadá. Sempre pensado dentro desa organización de cidade, é dicir, como se pode canalizar? A participación da cidade sempre existiu, é dicir, que agora hai esta modernidade de que nos din que hai que contar ca xente. A miña experiencia foi contar ca xente. O problema é que contar ca xente? Que na asamblea decidan o que hai que facer? Ou que quen goberna ten que poñer un proxecto que o que el pensa que para iso elexido, para logo contrastalo ca xente, para convencelos, para dialogar, para saber modificalo, para leválo a cabo. Ese é o doble sentido que ten a participación. Eu creo que o que goberna ten que poñer en riba da mesa o que pensa dibuixado, aquilo que contei, a idea escrita e o dibuixo. E logo, a partir de aí, ter flexibilidade, capacidade, ao mesmo tempo de inducir para que a xente o faga seu e ao mesmo tempo de corrixir aquilo que non é posible. Transversalidade. A transversalidade é a clave da vida. É dicir, para que queremos o Parlamento, os plenos municipales ou as asociacións de veciños? Para buscar unha solución consensuada. Transversalidade é fundamental, pero a transversalidade intelixente, non ñoña. É dicir, bueno, son tan transversal que ao final o que penso non existe. É dicir, transversal é que A más B, ao mellor sale unha solución C. Esa solución C hai que ter moita intelixencia e o proxecto ten que ser moi valiente, moi ben escrito, de moita calidad,
como para poder convencer a aquel que ten outra solución B. Transversalidade é fundamental. Hábitat, ¿no? Porque penso que as persoas, máis que demandar vivendas, agora demandan hábitats. Habitar, claro, pero acabamos de pasar por un boom chamado inmobiliario que se veía vir. Escribimos tamén antes de que viñera, escribiu no ano 98, dicía isto vai estoupar. Logo, habitar é o cambio que se produce despois dese boom inmobiliario donde, bueno, pois todos querían ter unha vivenda e aproveitáronse evidentemente sectores para favorecer esa apetencia, aproveitáronse indebidamente, pero ahora estamos no concepto de habitar. Somos os que somos, estamos baixando, porque non volvemos a pensar en habitar. Habitar é disfrutar daquilo que decíamos, salgo, a rúa, o portal, a paciencia, as cidades onde vívense pacientemente, ter outra forma de vivir a cidade menos compulsiva, eso é habitar. Bueno, estamos na casa de Luis Seoane, non podería deixar de preguntar por a diferencia, non? É dicir, el falaba, espetoulle a Isaac Díaz Pardo en Bos Aires, nós temos que enriquecer ao mundo coa nosa diferenza, non? Penso que se falou moito do local, e de como facer pois, un pensamento dende o global para ter unha, digamos, solución local, pero penso que o mellor agora tamén demandamos o contrario, non? É dicir, ter un pensamento local, pensar no máis cercano para facer unha solución global. Dicíache que o noso cerebro está preparado para funcionar en esa especie de zoom, de lo global ao local e do local ao global. Pero cando estou na casa no meu ordenador, estou movéndome por todo o mundo, con imágenes, é verdad. Pero logo salgo e tengo local, e logo a miña mentalidade do sistema de cidades galegas. O sistema de cidades galegas, Galicia, España, Europa, é dicir, o meu cerebro está preparado. Por lo tanto, non hai que falar de local, senón que o que temos que facer un discurso en ese sentido que está movendo como un habano, como un acordeón permanentemente. E o que decía Seoane ten razón. Ten razón, é dicir, o noso, de alguna forma, vou dicir algo que pode sonar un pouco forte, nós temos que matar a tradición. É dicir, a modernidade existe na medida en que mata a tradición. Matar no sentido freudiano, no sentido de matar o pai. Se somente somos pasado e tradición, nunca seremos modernos. E por que temos que ser modernos? Porque a modernidade é o fruto do que somos hoxe. Eu quero ser o que son hoxe. O presente é espléndido, non pode ser somente un asunto para, como sempre se fixo co presente, falar mal del. O presente é espléndido para vivir e para idear, desde o presente o porvir. Fíxate que palabra bonita, o porvir, o que está por vir. Que aparte a dosis suficiente de pasado. Logo temos que ser modernos, rachando de alguna forma con todo o peso do pasado para que non sea unha lousa, non? E ao mesmo tempo quedarnos con certas cousas. Que parte do pasado ten que ir a unha vitrina do Museo do Pobo Galego, por exemplo? Que parte ten que ser renovada? Que parte, que fago eu para que o que faga eu mañán sea tradición? En esa temporalidade está o secreto da vida. Bueno, moita xente se queixa, sobre todo nas cidades turísticas, do turismo, ¿no? Pero todos somos turistas. Sí, é algo que defendo, é dicir, eso de criticar os turistas cando somos nós, o que facemos o mesmo cando cambiamos de entorno, é dicir, bueno, cando vamos a Venecia, que facemos? Home, podo ir a Lord Byron, ou podo ir, pois, eu que sei, a Oscar Wilde, é dicir, podo viaxar como eu queira, non? Pero evidentemente, si viaxo como Goethe, é dicir, pero si viaxo económicamente, pois ali véxome metido na marea urbana, pois o problema é o caso que eu lle fago ao discurso que me soltan ou non. É dicir, o turismo é unha mobilidade necesaria que está permitindo que moita xente que non veu nada na súa vida, a terceira idade, o vexa. Iso é espléndido. E que canten incluso a rianxeira no autobús antes de ir a coller o avión, ou que o canten no avión. É unha oportunidade magnífica. E contanlle unha lenda, un conto cortiño. E logo chegan á casa, poñen o vídeo e contanlle aos seus amigos. E o mismo a xente xoven. O problema é que o turismo hai que poñer unha palabra, un guión, turismo cultural. Ou temos unha visión cultural do turismo, ou evidentemente un amasijo, é un todos contra todos, e todos maldecindo, o que de alguna forma ben dirixido é un bo negocio, e ao mesmo tempo un bo negocio para a cultura, que é o máis importante. Bueno, falas de que o arquitecto de hoxe debe ser máis un urbanólogo que un urbanista, non? Te mudado o rol do arquitecto? Cal pensas que, ou como debe ser hoxe ese rol? Eu creo que o arquitecto
o arquitecto máis útil é aquel capaz de falar deso da transversalidade. O arquitecto pode coller a moda como, vamos a coller as palabras de moda, sostenibilidade, pois todo é sostenibilidade. Pode logo sumarse ao campo da rehabilitación, todo rehabilitación. Eduardo Moura decía, de Souto Moura, que toda arquitectura é sostenible, porque aplaudir unha arquitectura porque se sustenta é un absurdo. É unha frase moi intelixente de Souto Moura, decir que é verdade, por palabras, por conceptos, pois o xeógrafo é xeografía, o etnógrafo é etnografía, o edafólogo, por decirlo, as disciplinas, alguén ten que establecer o ilván. Dicir, bueno, decía, ese xogo de temporalidade, o arquitecto é chamado a facerse especie de pespunte. Dicir, ao final un edificio non é todo sostenibilidade, nin todo a cimentación, nin todo arquitectura no sentido, non. O resultado é que a arquitectura é o que pasa dentro, o que pasa fora, e o que pasa, fíxate ti, en este intersticio. Decir, salirse do edificio e ver o intersticio da fora, esa especie de estómagos que teñen a veces as cidades, que ves no propio Nova York, decir, vas andando por Nova York, repente, magnífica gobernación do espacio público da calle, e meteste das a volta e encontras un pequeno estómago, unha especie de divertículo aí medio abandonado, donde vive un pintor e non sei quen máis. É dicir, a cidade histórica, a cidade en xeral, é salirse do propio edificio o arquitecto e ver máis alá do seu portal, da súa epidermis, da súa fachada. Por iso é un urbanólogo, porque ten que ir por diante entendendo a sociedade do que pasa en aquelo que ten que gobernar, que diseñar, e aquelo que está ao seu carón. O arquitecto ten que ir por diante, evidentemente o político ten que ir por diante. Falamos desa idea de zurcir, ou comezamos con Lerner, que falaba moito de acupuntura. Eu falaría, por exemplo, tamén de que hai, moitas veces pensamos só en facer branding, que sería máis unha premisa dentro do mundo da publicidade, pero penso que é moito máis, moitas veces, importante facer un rebranding de todas as cousas ben feitas, desa memoria, non? Porque, Xerardo, ti dis que, esta xa é a última pregunta, que a memoria non pode ser unha losa, e que sempre desexas ser algo distinto ao que fuches, non? Dicir, que queres ser a día de hoxe, Xerardo Estévez? Pois o que te acabo de dicir, a mí pareceme que o presente non é algo para falar mal del, porque isto é horrible, isto é horrible. Tempos pasados nunca foron millores. É dicir, a construción de Galicia, con isto terminamos, todo ese paisaxismo histórico que vemos tan bonito, que como estaba incrustada a arquitectura popular dentro das montañas, como os ríos estaban respetados, como a intelixencia do campesiñado, intelixencia da nosa pequena burguesía por escasa, a arquitectura estupendo, pero había que poñer unha palabra que ás veces evita, é a pobreza. É dicir, que a combinación entre aquelo tan espléndido, pero pobre, debemos de superar por aquelo que ten que seguir sendo espléndido, pero non pobre. Fixemos unha revolución destes 40 anos, que pagou o territorio as costas, saliuse da pobreza, da escasez. A xente vive moitísimo mellor, pero a costas do país, do territorio. Aprendamos para facelo ben a partir de agora. Bueno, pois, como espero que todos teñan aprendido, como no meu caso, desta conversa, que sempre é un placer con Xerardo. Gracias por estar en Botella Mar. Gracias, David, por traerme aquí.